As fotografías de Xurxo Lobato non deixan a ninguén indiferente. Retratou prácticamente toda Galicia, as súas paisaxes, o camiño, a sociedade galega. Pola súa obra recibiu numerosos premios ao longo da súa xa extensa traxectoria profesional. Da Real Academia Galega de Belas Artes, Xurxo Lobato é o único académico fotógrafo. Precisamente Luisa Castro conversa co coñecido fotoxornalista na sede desta institución, situada no antigo pazo do Real Consulado do Mar, na coruñesa Rúa de Panadeiras. Xurxo, gracias por concedernos esta entrevista. Ti eres o primeiro fotógrafo que entra na Real Academia Galega de Belas Artes. Ti crees que a fotografía está recoñecida como se merece en Galicia? Bueno, se miramos hacia atrás, eu creo que a fotografía avanzou moitísimo no reconocimiento social e cultural. Se miramos hacia atrás, evidentemente, fai 20 ou 30 anos, dificilmente un fotógrafo podía entrar, por exemplo, na Real Academia de Belas Artes, ¿no? Ou mesmo pues, ser reconocido pues, no Consello de Cultura Galega ou en outro tipo de actividades, ou facer exposicións como se está facendo programando habitualmente, como se está programando pues, nos centros de arte, nos museos de arte contemporáneo en Galicia, como se está programando fotografía, ¿no? Entonces, mirando hacia atrás, digamos que aí se avanzou moitísimo, moitísimo, no reconocemento. E tú, na túa obra, claro, Galicia é unha parte central, porque realmente hai moi poucos lugares que non teñas fotografiados e moi poucos aspectos da vida, da realidade diaria que non teñas mirado, que non teñas ollado. A miña obra, o que me interesa, a miña obra como autor, é retratar un pouco o que sucede ao meu redor. É dicir, eu me defino fundamentalmente como fotoxornalista. Isto aplico incluso para traballos creativos, ¿no? É dicir, a esencia do fotoxornalismo. A esencia do fotoxornalismo non solamente publicar fotos en prensa, ¿no? Sino a forma de mirar. E tiene unha forma de mirar bastante fotoxornalista, ¿no? É dicir, son bastante crítico, ¿no? Eu recordo nos anos 80, ao final dos anos 80, cando empecé a fazer aquelas series de Galicia, Sitio Distinto, basándome un pouco en aquela de, seguindo un pouco aquelo da movida galega, ou Galicia, Galicia Terranai, ou a paisaxe intervida. É dicir, eran series que ainda sigo continuando, series que todas iban, que eran unha mirada crítica hacia Galicia que eu estaba vendo. Non era unha mirada nostálxica, era unha mirada crítica. O que hoxe se chama o feísmo, por falar así, eu fui un dos primeiros que non só o retratei, sino que o expuxe, ¿no? A mí me interesa moito retratar en xeral os contrastes. Por exemplo, o contraste entre a cultura, un dos meus eixos é o contraste que hai entre a cultura rural tradicional galega e o choque que hai cando esa cultura se enfrenta á cultura de masas global. A mí, por exemplo, das romerías tradicionales, eu a Santa Marta de Ribarteme ou vou ao Corpiño, e non me interesa tanto, aparte que xa non hai, pero bueno, non me interesa tanto a señora do pano negro, de loito, que vai ali, que xa digo, escasamente va, ¿no? Sinón a rapaza que traballa en Vigo, que de primeira xeración urbana, ou incluso nin siquiera de primeira xeración urbana, que traballa en Vigo, pero que naceu, a mellor, pues, cerca de, por Lalín, ou por aí, que vai vestida de Adolfo Domínguez ou de Zara, moi moderna, con sus piercing e súas cousas, e vai ofrecida ao Corpiño. Ou vai metido nun cadaleito en Santa Marta de Ribarteme. Eso me interesa, eso que me interesa. Me interesa ver como as novas xeracións ou como a xente urbana vai adoptando tamén ou vai interiorizando tamén aspectos da cultura tradicional, non? Da cultura rural. E como se dá eso? Porque iso é a realidade. Iso é a realidade. O resto é facer nostalgia. Entón, me interesa moito esos contrastes, moito. Hai moita voluntade descriptiva, non, na túa obra. Ti tes unha serie que é Galegos na Escaleira, sí. Que ademais é a faceta túa de retratista maravilloso, na que te tes expresado tanto, non? Que me gustaría saber que retratado che impactou máis desta serie emblemática túa. Home, a serie Galegos na Escaleira, por un lado é o tema do retrato e por outro lado ese tema de ironía, non? Que tamén eu creo que tamén se reflexa bastante na miña obra, non? No meu traballo, non? E aparte que creo que tamén é moi galego, non? Según din, non? Entón, o Galego na Escaleira, que se trataba de aquilo que se di, se atopas un galego nunha escaleira, non sabes se subes se baixas, dixo, non, eso nada. Aquí sí que sabéis saber, entón escollimos a xente que máis ou menos estaba triunfando, que de alguna maneira destacaba cada un no seu aspecto da súa vida, por lo tanto estaba subindo, bueno, en un caso baixaba, estaba subindo, pues, retratalo, a súa vinculación coa escaleira, ¿no? E logo hai outro retrato que ti faz dun momento moi serio na historia de Galicia, que é
o retrato do Prestige afundíndose, que co que acadas o primeiro premio Ortega y Gasset de periodismo, de xornalismo, neste caso na faceta gráfica. Como, en que condicións realizaches esa fotografía? Todo o tema do Prestige foi un tema moi traumático, obviamente para a sociedade galega e para min tamén, ¿no? Porque bueno, aí hubo moitas, aí foi un momento todo moi complicado, ¿no? Por distintas razóns. Esa fotografía, a verdade que foi unha fotografía que deu a volta ao mundo, vamos, sí, foi unha fotografía moi conocida, foi, a verdade que foi, bueno, se utilizou hasta para a plataforma Nunca Máis, se utilizou tamén para cartéis, é dicir, casi o símbolo. Moita xente aínda hoxe, mira que xa pasou o tempo, aínda me dice: "Ah, mira, o fotógrafo do Prestige." Aínda me dice: "Este foi o que foto." Dixen: "Ah, recare, mira que foi conocido o tema ese, ¿no?" Bueno, foi unha fotografía que fixen, bueno, nunha avioneta, eu ás 9:20 máis ou menos, escoitando a Cadena Ser, escoito a Gabilondo de que estaba fundindo, que rompera o barco, que estaba fundíndose. Eu inmediatamente vou ao aeroporto de Alvedro, bueno, conecto ali cunha avioneta, chamo o de Galicia, que era o que estaba traballando, e bueno, ali nos vimos a retratalo, ¿no? Xa para ir rematando, a parte paisaxística, o paisaxe, o territorio, algo que ti está sempre detrás, ¿no? Que parte de Galicia che queda por retratar, por coñecer? Porque eres, neste sentido, exhaustivo. Entonces, sí. Creo que non hai parte de Galicia que non teñas. Escribira un artigo fotografiado. Meu bo amigo e artista Antón Patiño, que chamaba 360 grados, que dicía que eu xa tiña retratado os 360 grados. Pois mira, a verdade que non sei o que me queda, porque sinceramente xa teño retratado tanto, non só o territorio, senón aspectos de todo tipo, que cando vou por un paisaxe novo ou por unha carretera de Galicia que non andivera, me levo unha alegría inmensa. E chamo a miña muller e lle digo: "Mira, estou parado por un sitio que nunca pasei." Entón ela dice: "Imposible." E dice: "Sí, sí, é certo." A chamo porque eu teño, necesito comunicar a alguén, non? É dicir, sí, a verdade que Galicia conozo a ben, non me canso, seguiré retratando, por que non? Porque aparte, hai moitos aspectos novos, non? Porque chegas, por exemplo, a Costa da Morte. Cando retratei a Costa da Morte para o proxecto aquel de Fin de Finisterre, ora volves a Costa da Morte e ves aspectos novos, ves aspectos distintos, e vas tal. É un reto continuo, é como o Camino de Santiago, non? Vas vendo aspectos. Eu, cando retratei por primeira vez o Camino de Santiago, había lugares abandonados. Eu recordo, por exemplo, o albergue de Ribadiso, que logo restaurou Celestino García Braña, o Xacobeo, que estaba totalmente abandonado, e o ves logo restaurado. É dicir, vas vendo a evolución das cousas, a evolución da paisaxe. Me interesa tamén moito proxectos nos que ves a evolución anual, polas estacións, ¿no? Agora estou con un proxecto sobre o Ribeiro, no cal estou facendo pues, un pouco as estacións, o inverno, primavera, verao e outono, ¿no? Vendo, eso me interesa moito, ¿no? Bueno, pois pues moitísimas gracias, Xurxo, por esta conversa tan interesante. Ata sempre, ata que a próxima exposición, que vexamos o teu próximo proxecto. Gracias.